Todo preparado para ese minuto final. E se vos queredes tamén xogar aquí no Plató do Atrápame, xa sabedes, tede en conta este teléfono 618-388-087. Teléfono que tedes que chamar para acabar onde acabou aquí a nosa amiga Carmen. Coxe baixámola do quinto chanzo porque non é moi amiga das alturas. E digo, é que necesidade temos nós de estar aquí, pa onde aquí imos a televisión a pasalo ben, estar sufrindo, Carmen. Ninguna. Moi ben. Ninguna, para estamos aquí para disfrutar. Moitas gracias. E a cifra que hai é disfrutona, 39.100 euros, Carmen. Fermosa cifra. Que dá para ese cochiño, eu creo, que dá tamén para un bo cruceiro. Cruceiro polas illas gregas, non? Aí, sí. Pois aquí vamos facer un cruceiro por 5 categorías, como sabes, as que te vas enfrontar por cada resposta correcta que consiga. Carmen levará 100 euros, pero se consegue as 5, se fai pleno, levará o bote. Categorías que hoxe temos son estas, Carmen. Xogamos con deportes, con música, prensa, zodíaco e con cinema. 60 segundos por diante e 39.100 euros de premio. Preparada, Carmen? Preparada. Pois veña, moita sorte. Grazas. E a por todas. Tempo. Deportes. Deporte que consiste en remar en embarcacións apropiadas que adoitan ser longas e estreitas. Paso. Música. Baile de orixe cubana de ritmo moi rápido parecido á rumba. Paso. Prensa. Que cantante italiana protagonizou máis portadas da revista Interview? Rafaela Carrá. Paramos o tempo. Paramos o tempo con este Rafaela Carrá. Veremos se foi a italiana que protagonizou máis portadas da revista Interview. O que asegura que imos volver a deportes, vai pensando para esa categoría. Buscamos un deporte que consiste en remar embarcacións apropiadas, que normalmente son longas e estreitas. En que deporte se rema? En música, un baile que ti pensando con ese baile de orixe cubana, de ritmo moi rápido, parecido á rumba. Pensa en tipos de baile, cando volvamos a estas categorías. De momento imos comprobar o de Rafaela Carrá e a ver o que temos en zodíaco e en cinema. Preparada para continuar? Sí. Pois veña, concentración, Carmen. E tempo, non é correcto. Zodíaco, cal é o único signo do zodíaco representado por unha muller? Virgo. É correcto. Cinema, quen é a persoa máis nova en gañar un premio Goya? Paso. Paramos o tempo e repensamos o que facer con estes 24 segundos que temos por diante. Pensa no deporte no que se rema, pensa en música, ese baile de orixe cubana de ritmo rápido parecido á rumba, e en prensa, non é Rafaela Carrá, pero seguimos a buscar unha cantante italiana que foi a que máis portadas da revista Interview tivo. Veremos o que dan de sí o tempo que temos por diante. Carmen, continuamos? Vamos. Pois veña, ánimo e tempo. Deportes. Piragüismo. Non é correcto. Música. Salsa. Non é correcto. Prensa, cantante italiana. Cicciolina. Non é correcto. Cinema. O máis novo en gañar un Goya, quen foi? Ni idea. Pois seguimos xogando con deportes. Deportes de remar. Paso. Ai, música. Samba. Non, é de Brasil. Prensa. Ai, ata aquí, ata aquí, ata aquí. Tempo. Ata aquí o minuto de Carmen, que algunha máis sabía. Mira, na categoría de deportes vas a tirar dos pelos. Seguro. Deporte que consiste en remar tan sinxelo como o remo. Pensei, non? Era o remo, era o remo. En música buscábamos o mambo, ese baile de orixe cubana. A cantante italiana que máis veces estivo na portada de Interview foi Sabrina, a cantante Sabrina. E logo en cinema, Andoni Herburu, que con apenas 10 anos pois obtivo o seu premio Goya, concretamente en Secretos del Corazón, nesa película, e foi o máis novo en gañalo. Inda así, conseguiches un acerto, así que van candela 100 euriños, por suposto, que van con Carmen. Ben xogado, é o mellor, Carmen, e que no próximo programa habrá máis cartos. Xogaremos por 39.400 euros. Non o perdades, vémonos, ata a festa!